a Xunta de Galicia, pois agora mesmo estamos encadrados no... Esta mañá tivo lugar na aula de informática do Concello de Carballedo unha charla na que se explicou como poden os cidadáns solicitar as axudas para o acceso a internet de banda longa vía satélite, a través dun programa executado pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural en colaboración con Amtega. Vai ser mediante videoconferencia que se realiza en varias aulas CEMIT ao mesmo tempo. Entonces van a explicar un pouco as axudas que saliron agora que estamos de plaza hasta o 30 de setembro para solicitalas, para a contratación a internet mediante vía satélite, non? Nas zonas rurais que non teñen conexión ou que teñen conexión máis baixa. Esta máis que nada é informativa, entonces que conoza a xente que conoza que teñen esa posibilidade, donde non teñan boa cobertura, que poden probar a conexión vía satélite, que teñen a subvención, a Xunta subvenciona o coste da instalación da antena e do equipamento interior e o primeiro mes de alta gratuito, de conexión gratuito. A novidade máis importante desta charla foi que se realizou mediante videoconferencia, xa que se levou a cabo en varias aulas CEMIT ao mesmo tempo. Sí, aquí tiñamos tido algunha esperar a través dunha plataforma, agora nos viñeron a instalar un programiña, entonces hai os altavoces e mellor calidade todo para vela, non? Para os que estén interesados en ter acceso a internet de banda longa vía satélite, lembren que o prazo para solicitar estas axudas remata o día 30 deste mes. Na actualidade, o 72% pois acadouse